Jung tiña unha relación e doulle moita volta a eso ao máxico, ao inexplicable, ao invisible. Daquela é peligroso e eu creo que máis en tempos como estes, no que as espiritualidades e esa idea de que xa está, elixo isto e voume poñer ben sen traballo interior, é un perigo. É dicir, as ideas del collidas así de titular, sen racionalizalas e darlle unha volta importante, eu creo que poden levar a xente a taba de Dios. Era unha sincronía e daquela a min isto mandoume o universo e isto non vai así. Para min a sombra é xusto aquelo que ti tes a túa sombra para que non se vexa, non? Nun lugar escuro. E aí está todo o que ti ou ben non aceptaches ou ben agochas porque crees que non é desexable. E claro, tamén Jung dicía que hai uns comportamentos en sociedade que nos van metendo na cabeza que son os correctos. E con isto ti farías o arquetipo da persoa. A persoa é o que ti amosas. E a sombra é o que está detrás da persoa. E na sombra está o que ti és. Na persoa tamén, pero terías que integrar a sombra, que diría el, na túa persoa. Dicía Jung que na mediana idade, esa crise dos 40 ou dos 50, non? O ser humano, naquela idea de que estás na metade da vida, ten unha crise importante, existencial. E que aquí sería un momento onde máis xente, de alguna forma, abraza e integra esa sombra. Que é para min abrazar a sombra? Abrazar a sombra, eu que quixen conectar esta idea con dúas expresións que eu uso moitísimo dun ano para aquí, que son celebrar a vida e honrar a túa existencia. Daquela. Celebrar a vida é fácil de explicar, é celebrar que ti estás viva e podes facer. É ter esperanza de que como estás viva e podes facer, vas facer cousas e as cousas van saír ben, con dificultades polo medio. E honrar a túa existencia, para min, estaría moi relacionado con este concepto de abrazar a sombra. É dicir, hai cousas que fixen mal, tomei malas decisións, ou decisións que non me levaron polo camiño que eu quería, pero estou aquí, e ao mellor as decisións que non me levaron por onde eu quería, leváronme por outros camiños que tamén tiveron as cousas boas, e honrar iso tamén que non me gusta de min, ou que non foi correcto. Por exemplo, esa idea na psicoloxía, soltar, pois aqueles soños de cando eras nova, que ti sabes con certeza que xa non os vas cumplir. Pois honrar que polo que sexa, aqueles soños non foron posibles, pero pasaron outras cousas. A mí gústame moito pensar as cousas boas que ti tes no teu presente, esas cousas que ti és feliz, que ti estás contenta. É dicir, mirar atrás e dicir, con isto eu non contaba. E aquí cheguei, ao mellor, grazas a un soño que non se cumpliu, grazas a algo que non saiu como eu esperaba. E aquí poden ser as túas decisións
E a veces as cousas que escapan ao teu control. Hai moitas veces que hai cousas que escapan ao teu control. E que son, de verdade, ese que mala sorte tiven ou que mal, pois iso, que me puxeron un pé diante e isto non foi ben. Pero hai moitas cousas que naceron de aí, diso que non saiu ben. Daquela, honrar a túa existencia e facer un traballo de aceptación pode ser ese celebrar a vida hoxe con isto que eu teño, co que non contaba e que é froito de que algo saiu mal. E non con isto romantizar o que saiu mal, nin o mal que nos fixeron, nin esas cousas que escaparon ao noso control, que non dependeron de nós. Pero aceptalas sí, romantizalas non. Pensar que a vida puido ser mellor e puido sair máis como queríamos, pero non saiu e xa está. Daquela, honrar a túa existencia, non? A túa traxectoria vital e celebrar hoxe a túa vida. Mais ou menos, vexo eu así. E gústame moito esta idea de abrazar a sombra como ese celebrar a vida e honrar a túa existencia. Paréceme unha forma asequible, non? De explicalo dunha forma máis sinxela e que non nos leve aos pensamentos máxicos nin a celebrar a dor. Non? A dor hai que sentila e hai que xestionala, pero non hai que celebrala. Ti o que celebras é a vida.